pregunta, sería bo que dese un pouco de debate. É interesante que esta iniciativa, polo menos, marcase unha primeira pauta para, non digo conmemoracións, pero sí para unha reflexión de conxunto no país e para, en concordancia con iso tamén, digamos, a realización de algún acto, de algún efeméride, de algún, digamos, de algunha iniciativa precisamente para resgatar, digamos, o valor precisamente da modernidade da proposta bolchevique do que significou a Revolución de Outubro, que está moi entoldada por esa visión tan tétrica, dimanada da represión e do stalinismo e estas cousas, e digamos que fose un contributo decisivo. Digo decisivo non por facer unha chufa, digamos, do libro do proxecto, sino en ausencia de outras iniciativas ata o de agora, para que o ceste centenario non pasase nin pena nin gloria, porque non ten a veces o temor de que este tipo de cousas se acaben convertindo, como decía aquí o compañeiro, a veces en mera nostalgia, en saudade, e non menemos moito, por se acaso, porque remexer en cousas que non son moi populares, que non son cómodas, que son ríspidas, e as deixemos pasar. Realmente, un centenario como este, dun acontecimento de trascendencia impar na historia da humanidade, o que non merece ser deixado de lado. E se este, digamos, este proxecto e este libro que o plasma pues pode contribuir a pôr en andamento polo menos outras iniciativas que nos leven ao mes de outubro, novembro, cando chegue realmente ao sinalamento dos 100 anos, a que aquí, neste paisiño, xurda algo que nos recorde todo aquilo e que poña en valor críticamente, naturalmente eliminando aquilo que hoxe non nos vale, pero sí, valorizando grandemente todas foron as conquistas absolutamente válidas e nunca superadas ata o momento da Revolución de Outubro, pois xa só por eso terá merecido a pena. Pero confiemos en que non quede por aquí, que non fiquemos por aquí e que outras iniciativas veñan que efectivamente nos permitan darnos o mínimo prazer de vermos valorizado e de alguma maneira dignificada a Revolución de Outubro, polo menos a través da súa lembranza e da reivindicación do que ela significou. Temos dúas palabras pedidas, unha aquí e outra Pilar. Eu, bueno, pola miña militancia trotskista, desde fai 40 anos, na LCR, Espelega, de Santiago de Compostela, aclaro porque esas frases con respecto ao trotskismo quero deixarlas a un lado e non entrar na discusión. Non eran contra o trotskismo. Sí, era unha maneira surrealista. Deixémoslo de un lado, queda claro. Obviamente este libro cubriu un oco tremendo, un libro que está na sociedade. Hai 100 anos un señor norteamericano chamado John Rees escribiu un libro, penso que ten que ser casi cabeceira, que de días que estremeceron o mundo. Un libro maravilloso, precioso, como conta como foi a Revolución Rusa esos 10 días, e ata conta anécdotas que parece ser que a punto estiveron de fusilalo a él un piquete de guardias vermellos, porque como non sabían ler, non sabían que levaba un salvoconducto do Comité Militar Revolucionario, e ata que chegou un oficial que sí sabía ler, estiveron a piques de fusilalo, porque como era norteamericano era espía, como era anglosasón era espía, e por tanto hai que fusilarlo. Eu penso que un valero que é tremendo, porque Carlos acaba de plantear unha cousa, porque para min é central entender a fondo que foi a Revolución Rusa, pero a fondo, que decir, estudiar isto, estudiar todos os libros que podan sair, porque a sociedade galega ten unha característica moi semellante á rusa daquela época. Agora, a sociedade galega actual xa non, porque é a sociedade capitalista, con 70% da poboación activa asalariada, pero a sociedade galega ten un elemento que Trotsky definiu perfectamente no seu libro Historia da Revolución Rusa, que parecese que é un calco casi do que acontecera en moitos dos países das nacións que compoñían a Rusia zarista, non a Unión Soviética posterior, que é o desenvolvemento desigual e combinado. Que Beiras fala moitas veces do proletariado simbiótico,
que chaman que a clase obreira non acaba de romper co seu relación co rural, non é proletarizada, como decía Engels, é dicir, arrancada do campo e mandada ás fábricas. Por que? Porque a economía galega, como unha economía semicolonizada ante moitos anos, evidentemente non tiña capacidade suficiente para absorber toda esa man de obra excedente e mandaba a emigración. Entón, a proletarización da Galicia produciuse na emigración. Non se produciu dentro de Galicia, produciuse fora de Galicia, na Argentina, en Brasil, en Alemania, etc. Entón, pareceme que é importantísimo, a mí pareceme tremendo, que decir, e pareceme que hai que darlle muitísima bola a un libro deste tipo, porque xusto este debate hai que traer a actualidade. Cales son as condicións que deron orixe á Revolución Rusa? E cales son as condicións que temos hoxe para si pode haber ou non unha revolución? Porque a discusión é esa. Se non facemos nostalgia. Se non nos plantexamos como conclusión que hoxe é posible, ou non, obviamente, ese é o debate, hoxe é posible unha revolución do estilo da rusa, evidentemente a historia non se repite, como decía outro, pode ser ata farsa, se non traemos a experiencia que fixeron os bolcheviques, que fixeron a clase obrera rusa, pero non só a rusa, a polana, a finlandesa, a ucraniana, a georgiana, a Azerbaiyán, estamos falando de 100 e pico nacións e povos as que estaban baixo imperio zarista, e como a hoxe, esas discusións, as discusións que eles mesmos mantiñan, hoxe, son vixentes ou non, e que condicións permiten. E outra discusión que para mí é importantísimo, e non leí ningún dos dous libros e polo tanto mellor trabúcome, pero teño a sensación de que falta un dos elementos fundamentais. Marx dicía que se ti queres saber como están as condicións dunha sociedade, mira a situación da muller. E hoxe, no meu partido, estamos preparando un vídeo sobre o tema do 8 de marzo, porque a Revolución Rusa non empezou en outubro, empezou o 8 de marzo, en concreto. E estábamos preparando na casa coa miña compañeira un discurso de Alexandra Kollontai dirigida ás mulleres, porque a Revolución empezou nas obreiras do textil, na forma das obreiras do textil, e as conquistas e a legislación nos 6 primeiros meses do goberno bolchevique. E é tremenda. Tremenda. O sea, as conquistas dos 6 primeiros meses do goberno bolchevique para as mulleres non son acadadas hoxe en ningún país do mundo. Dereito ao aborto por Estado, gratuito, penalizaban aos que cobraban por fazer abortos, divorcio exprés, igualdade en todos os dereitos, comprensión de que o traballo doméstico é escravitude, e, por tanto, comedores, guarderías, etc. Toda unha legislación que hoxe vamos, é utopía, e ese é un dos aspectos que para min non sei se se toca expresamente. Sí, estaba esperando que rematases para, creo que até podo polemizar con esa versión. Sí que era un estado absolutamente adiantado a todos os de hai 100 anos. Non sei se as revolucionarias actuais non se íamos conformar coa legislación. Pues seguro que non. Mas, en todo caso, sí está abordado. Hai dous traballos, un de Marga Corral e outro traballo de Aurora Marco, revisando desde dúas perspectivas diferentes, unha máis sindical, outra máis de revisión histórica. Sí, non, decía porque como non me lera... Con todo, sí que hai de haber un traballo específico con ese título de legislación e as mulleres e tal, e ese foi un dos traballos que neste caso caeu porque a autora tivo problemas persoais de enfermidade e non pudo rematar o tempo. Mas sí que... Xa te destarefa para o tú. Sí, para facer o terceiro e o cuarto volumen, se conseguimos que se vendan moi ben estes. Porque a Revolución de Outubro dá para moitísimo, dá para moito. Pilar, tiñas ti tamén a palabra pedida. Sí, pois en primeiro lugar parabéns a coordenadora Teresa Moure polo traballo feito todo. Pois obviamente acabo de mercar os dous volumes e non teño naturalmente opinión, mas lereinos atentamente e espero desde logo que proveitosamente.
Ben, eu coido que toda a historia producida na e desde a Galiza e coa a ollada sobre o mundo e sobre a contemporaneidade en calquer corte, en calquer sincronía en que quixéramos pensar, que aínda está moi carente, moi falta de achegas e de análise, porque, por exemplo, claro, léndomos hoxe un discurso, está editado, non hai que o procurar con un microscopio, o discurso de ingreso de Ramón Vilar Ponte no Seminario de Estudos Galegos, o sentimento galego, o sentimento nacionalista, perdón, e o internacionalismo. Ben, ano 1925-1926, realmente admira a paseata que realiza o autor por todos os nomes máis coñecidos ou non, pero todos os nomes máis destacados do pensamento socialista e marxista, europeo e mesmo de outros lugares. É dicir, que entón aí temos xa un exemplo, unha proba ben elocuente de como desde unha cerna tan potente como a do autor da doutrina nacionalista galega de 1921 e desde a súa posición de filósofo e de político implicado directamente co nacionalismo galego, desde as Irmandades da Fala, hai un coñecemento, como digo, realmente admirável de todo este pensamento, e non é a título de cita erudita en absoluto, senón xustamente para, como despois faría Camilo Díaz Valiño, por exemplo, en entrevistas ou en pequenos artigos, e outros máis, para vinculalo directamente á esencia do nacionalismo galego. Ben, entón por iso digo que hai moito aínda por coñecer. Entón, vinculado con isto, claro, eu pensei, polo que o compañeiro Mario Reguera falou, a afirmación que fixo a respecto do nacionalismo vinculado ao nacemento da Unión do Pobo Galego e ao piñeirismo. Claro, eu pensei que hai todo un abano de cuestións opináveis, xa non digamos de cuestións interpretáveis, digo do ámbito, do ponto de vista da reconstrucción ou da construcción histórica. Pero claro, aquí eu, perdoa que, bueno, estou te actuando, penso que podo, perdoa que che diga que claro, que ese tipo de afirmación a respecto da UPG só poderíamos incluíla nunha historia cómica. Se facemos así unha bebedeira onde calquera cousa entra, porque claro, xustamente un dos grandes déficits da historia contemporánea galega é ese hiato terrível entre, por morte, por exilio e por liquidacionismo interior, no interior, do nacionalismo galego de preguerra. Claro, e entón, a reconstrucción que se realiza ten dous alimentadores fundamentais. Un é Castelao, como elemento resgatado e recoñecido como ligazón, como nexo a aquela historia negada, e despois toda unha modernidade epistemolóxica, metodolóxica tamén, vinculado ao marxismo e ao materialismo histórico e ao marxismo como método de análise ou como filosofía, sen servidume catecismal de ningún tipo. Entón, claro, iso hai que o aclarar e podemos empezar a facer desfilar nomes. Agora, unha outra cousa é que efectivamente que dos fundadores que me cites dous, que tamén os podo citar eu, ou tres, ou os que sexan, que coñeceron e tiveron todo ese rato con Ramón Piñeiro, despois lo negaron, pero que claro, é que estamos a falar de unha contraposición evidente, estamos a falar dunha tese e dunha antítese que precisamente polo afán liquidacionista non tiña
pero síntese alegrame moito que posible, fagas non? eses dous elementos, porque creo que da conxunción en moitos aspectos imposible deses dous elementos, do galeguismo de preguerra, do galeguismo do Partido Galeguista, do galeguismo que se reivindica en Castelao, que se pode reivindicar, chegar a reivindicar como marxista ou como proto-marxista, e o seguinte, que xorden a maior parte dos conflitos dos que eu falo. Pero eu non creo que esa estructura, toda esa, digamos, todos eses antecedentes sexan tan unívocos, nin que sexan tan claros, nin que se comunicasen tan perfectamente. De feito, os textos de Castelao non entraban no Estado español. E aí hai un elemento ausente, que é o elemento dos exiliados. Perdón, Bautista Álvarez lee Castelao no seminario diocesano de Ourense, porque as revistas ali non estaban censuradas e chegaban de América. E enteirase de que o 28 de xuño de 1936 plebiscitouse na Galiza un estatuto de autonomía e a partir de aí había mesmo escolma de textos do Castelao, insisto, porque aí, por esa vía aventureira, non había. O resto, até en plena censura franquista, sendo eu estudante, líamos Castelao porque había vías, efectivamente, por onde podían chegar. Citoche lugares, librerías e outras. Eu non poño en dúbida iso, creo que o casamento de Castelao con Marx é un mantra repetido moitísimas veces, pero que deixa moitísimos ocos, e son ocos que habería que explicar. Sinceramente, creo que é iso, é dicir, que todos eses elementos, de alguma forma, do nacionalismo resistente á ditadura interior recollen moitísimas cousas, tanto da filosofía que ven de Piñeiro sen poñelas en cuestión, de falo da tecnofobia. Eu creo que a tecnofobia podría falar ainda hoxe dentro do nacionalismo. Da identidade como algo espiritual, básico e irrenunciable, que non se pode, sabes, que de alguma forma nos ven caída do ceo. É dicir, todo iso non está posto en cuestión por un parámetro marxista. Iso é super evidente. É dicir, non hai máis que coller as publicacións da UPG ou de moitos outros colectivos tamén desa época. É dicir, hai unha serie de elementos que se consideran propios do nacionalismo galego que se intentan casar con marxismo e son problemáticos aínda a día de hoxe. Creo que non é tan difícil de ver. Antonio Silqueira. Sí. Eu non son marxista, nin leninista, nin entendo moito, desculpando de estas cuestións. De todas maneiras, hai un asunto, un tema fundamental para min que estivo saindo, que é o da identidade. A identidade entendo que está dada fundamentalmente pola lingua. Fundamentalmente, non exclusivamente. De todas as maneiras, cualquier pensamento que se quixer máis ou menos pronunciar ten que estar dado a certo nivel. Non estou falando das falas, nen da oralidade, sino nestas circunstancias en que estamos a unha formalización determinada. E aí entendo que xustamente tal vez o nacionalismo galego en xeral, sin meterme con ningún outro, aí é onde falla bastante. É unha concepción, vamos dizer, galeguista que non sabe que lingua é a súa. E se falta esa definición clara que está dada neste par de libros. Por iso eu propuña de facer un libro e en que se puxesen as dúas grafías, vamos dizer así, unha a esquerda e outra a dereita de todos os artigos. E aí habería ocasión de ver e comprobar que é o que acontece neste país. Xa sei que é un punto en discusión, sobre todo para historiadores, sociólogos e demais, que de lingua non entenden e negan que a lingua sexa primacía. Para min, sí, porque a definición de cualquier sociedade está dada pola lingua que como sociedade asume como propia. Entendo? Non sei, é unha opinión.
Eu tamén son desa opinión, por eso si me sinto moi interpelada por esa proposta que dis. Esta foi unha das solucións, xa comentaba eu antes que non consideraba Disculpa, non é a organizadora, en tal caso as son as editoras. editoras, sí, entendo. Falo un pouco por elas, porque elas poden escudarse en dicer Teresa xa non lo presentou así, neste caso foi ela. E eu non defendería que esta fose solución obligatoria, insistín no de Salomón. Salomón non decidiría isto, Salomón decidiría que cada autor debese escrever como quixese e ser publicado no seu país Que asumise o seu fillo e non cortado. Iso é o que non temos, iso é o que se veu chamando apartheid, a pesar de que a moitos do noso público cultural lle repugna, aborrecen esa expresión como, bueno, apartheid o de África, o de Sudáfrica, tal, que pasou non podes comparar porque a ti non che pasa o mesmo. Obviamente, só é unha metáfora, mas tú que tamén eres apartheidizado, No, agora xa, disculpa, agora xa decidín xa non, ben, digo, estar fora. Como reintegracionista, evidentemente que o que eu gostaría sería de poder, por exemplo, eu, mas cualquier persoa que escribise como a mí, os dous compañeros escribiron no mesmo volume, que pudésemos mandar a calquera editora e que calquera editora tendese a calidade dos traballos, a súa oportunidade no mercado, vamos dizer, editorial, e non a forma en que están escritos. Eso é o que non existe neste país. Evidentemente, Xerais non o vai aceitar, porque con frecuencia eu chamo a Manolo Bragado e lle digo que cando podes publicarme? Non mudamos de política ortográfica. E obviamente a través que unha editora que nace da GAL para cubrir ese oco menos vai publicar algo en ILGA. Así que sí temos un conflicto e pasamos por ese conflicto de unha maneira moi peculiar, porque o reintegracionismo nacido nas marxes ás veces non vou dicir que se recría, mas non aceita esa condición marxinal e eso que como reintegracionismo tasas veces chamamos a oficialidade, mas que moitísimo máis que oficialidade, as persoas que simplemente escreven como aprendemos na escola, é un paso á frente que implica moito traballo, que implica moito esforzo e encima para apartheidizarme, esa palabra teño que mellorala na pronuncia oral porque é complicada. Claro que temos un conflito, por iso un dos obxectivos do libro é un obxectivo leninista, nese sentido, maquiavélico que se lle atribúe aos bolcheviques, o obxectivo de publico que dean as vistas. Este libro sí o podes ler e outros libros non os podes ler. Este libro sí vai sair nas reseñas. Este libro sí vai aparecer nos twitters da crítica. E digo isto, está Mario Regueira diante, e Mario Regueira é crítico e nunca apartheidizou libros escritos noutra normativa, mas non é habitual, o habitual é que non aparezamos. Por tanto, sí que pode haber outras solucións, non sei se exactamente esa, de unha páxina e outra páxina, mas sí que ten que haber a creatividade para producir estes proxectos, sí que hai que obrigar as editoras a ver que eso é o que o público quere, e sí que hai que luitar decididamente por eso que dicía antes Carlos, porque esta lingua desaparece. Sí, eso está. E non podemos consentir as marxes, porque aínda que podamos estar cómodamente políticamente nelas, quero dizer, estar nunha marxe implica que non me contagio, non me contamino, son, por tanto, podo crear un mito de pureza. A lingua non pode permitirse eses luxos, eu penso que iso é claro. Permites un paréntesis. Eu sería do ILGA se os que promoven o ILGA se declarasen independentistas radicais. Ben, Bueno, basta para entrar. No, é que eu entendo que Dicho, porque o problema é político. que é evidente para mí, por mí. O problema político non é técnico. No, Antes temos outra revolución. pero bueno, se o todo. Por outra parte, saberás que tamén hai xente absolutamente ilga que se declaran formalmente independentistas, porque hai ese sector sedicentemente independentista, logo, pues, todos vemos a súa praxe e demás, pero claro, Come. lo cal, digamos, é un elemento máis a
acrecentar surrealismo, non? A situación, por si fose pouco. Sí. Si quería comentar, bueno, en principio dar os parabéns a todos os autores e a coordinadora Teresa Moure, porque penso que foi moi boa idea estes dous libros, tamén polo tema da normativa do galego, que esperemos que se espalle a idea de, polo menos, o respeito tamén ao mundo da política, non? E que se poda en calquera organización política galega pois publicar no galego, digamos, oficial, entre aspas, e tamén no reintegrado. E entón, polo menos aquí, neste caso, pois hubo ese convivio. Que era a respeito do nacionalismo, non? Que eu acho que hai dúas tendencias dentro do nacionalismo, falando a nivel xeral, non? Que é un nacionalismo étnico-cultural, o sea, que é de tradición alemá. Eu penso que o nacionalismo galego é así, mayoritariamente, non? É un nacionalismo, digamos, democrático, republicano, que sería de tradición francesa. E aquí hai pouco dese, houve pouco. Eu, así pensando, pois non sei, os membros das Irmandades da Fala, da Coruña, podían ser, non sei, por exemplo, Viqueira, máis ben dese, posiblemente, non? O que é Risco, Otero Pedrallo, etc., etc. Sempre os valores que se resaltaron aquí, pois toda a xente, a xeración do seminario de Mondoñedo, sempre un pouco todo iso, non? E se esqueceu, pois, bueno, tamén a tradición democrática que hai, mesmo dentro de outras ideoloxías, porque o nacionalismo en xeral, non está identificado con ninguna ideoloxía concreta. Quero dicir que se pode ser nacionalista e de dereitas e de esquerdas. O sea, dentro do nacionalismo todo é posible, non? É dicir, comunista xa é outra cousa, xa está definido dentro do que a esquerda, non? Entón, quero dicer que aquí había unhas tradicións democráticas, mesmo republicanas, que non foron recollidas. Non me refiro únicamente a galeguista, non? Que senón tamén que unha mágoa nese sentido que non se recollera, pois non sei, todo o que se fixo aquí a nivel do movimento libertario, do movimento comunista, porque houve xente efectivamente galega moi interesante, non? E ben, sempre os modelos era o seminario de Mondoñedo. Estou exagerando un tanto, non? E non o modelo, ao mellor, xente que estaba nas Irmandades da Fala e tal, que estaba no exilio, porque tamén estaba o Consello de Galiza, aquí, durante os anos da transición, o sea, entón, había unha continuidade, e foi unha mágoa nese sentido que non se recolla. Curiosamente, despois, outro, parece que sempre seguiu un tanto modelo do nacionalismo vasco, non? Que tamén, eu penso que sempre foi etnicista cultural, fundamentalmente, non? E agora o que ten máis, polo menos, proxección pública e máis apoio que o catalán, que non é así. Penso que non é así, que non é, o sea, non é tan importante pois falar dun señor que foi, pois non sei, crego no seminario de Lleida e tal, e que escribiu en catalán e tal, como falar, pois, por exemplo, de organizar referéndums ou organizarse dunha maneira máis asamblear, etc. Ese tipo de cousas, non? Que están, penso que máis na tradición francesa. Entón, claro, é unha mágoa, porque se podía ter feito máis do que se fixo nese sentido. E tamén é unha mágoa que non se vexa mudanzas a día de hoxe, non? Ben, despois tamén quería falar de outro tema que ben, o tema este da celebración do centenario da Revolución Rusa, pois pode, tal como se ve a sociedade actualmente, editando un libro, é un feito nostálxico, é dicer, aí sería moi bo contar pois todos as reticencias
e as negativas que houve mesmo por parte de xente de organizacións políticas para traballar neste libro, o sea, para escribir neste libro, porque aí é onde podemos ver até que punto estas ideas de hai 100 anos son están vivas, hoxe, porque, que? Es un provocador. Non, porque eu non sei, non, vendo os medios de comunicación sociais, eu non as vexo vivas, o digo sinceramente. Nada, pero nada de nada, por parte dos partidos máis coñecidos e das organizacións máis coñecidas. E mesmo os sindicatos, e os sindicatos tamén, claro. Entón, claro, e despois, claro, se non hai iso nin a nivel das organizacións políticas nin dos dirixentes políticos, que se vai esperar do resto da sociedade, que estamos nunha sociedade evidentemente totalmente neoliberal e que asume os valores parecen neoliberais, non? Aí unha cuestión que sería debater sería o tema que me parece fundamental, si unha persoa da sociedade actual en xeral, ou a maioría, aceita pois a explotación e lle parece normal a plusvalía, porque a min, eu non sei, cada día por aí e que me parece que a xente o acepta iso, non? O sea, que non o discute. Nos anos 30 e tal, había xente que estaba en contra diso, que se rebelaba en contra diso. Agora, eu non sei, penso que a maioría o aceita. Mesmo non o digo porque non actúe políticamente ou tal, sino falando con ela, que lle parece normal. Entón, até que punto, xa digo, todas estas ideas poden ser, de alguma maneira, vivas no mundo actual. Esa era outra cuestión para debater. Eu penso que o que dicías da plusvalía agora, que o grave non é que a xente non reacciona ante iso, senón que moitas veces non sabe o que uno non sabe expresar. E ben, era un pouco inxenuo isto, non? Pero, en certo sentido, ás veces a literatura serve un pouco para esa formación que eu creo que é necesaria. Eu creo que hai moita xente agora que está sendo explotada e que non sabe, de alguma forma, estruturar a súa opresión, non sabe por que non lle dá o diñeiro a final de mes para sobrevivir. E falta xa non tanto xente que loite contra iso, senón os propios conceptos, a propia base teórica. E creo que é a base teórica moi necesario recuperar, vamos. Sí, eu estou convencida de que estas ideas de pacto social, ¿no?, que se desenvolveron en torno a eso que se chama democracia, son fundamentais porque eu me sinto como unha cúmplice de transmitir ese, non sei se Carlos terá esa experiencia, mas nas aulas si transmites moito a idea de que, bueno, hai liberdade de expresión e todo, participade, que xa estou aquí, ¿no?, chefiando a Amanda. Así que mantemos moito a idea de que todo pode ser negociado, todo pode ser, e perdemos con eso o pulo revolucionario. É moi difícil o meu alumnado, cando consigue un traballo en unhas condicións absolutamente precarias, nunca falan de plusvalía, nunca falan de exploración, sino de que o que há que cada vez é máis difícil, cada vez. Claro, iso significa que en ningún momento van a ter ese exercicio de dignidade de dizer, e tú, chefe, fora do traballo es que me dirixas a palabra, porque entre nós hai un abismo, sí que perdemos eso. E eso significa para min o de respeitar, o de, se voltamos a ollar a historia, deixan de ficar desconectados os discursos emitidos hai 100 anos, ou os emitidos hai 20, coa realidade. Por iso, para min os libros nunca poden deixar de ser revolucionarios, porque non todo o mundo vai ir a unha greve xeral en condición de obreiro metalúrxico, mas todo o mundo pode ler. E quanto á primeira provocación, que eu tamén quería responder, eu adoro o registro de provocación, porque eu considero-me punk e underground, non? Entón é algo que eu cultivo moito, mas en ningún caso entendo que eu podería revelar nada desa información, por moito suculenta que fose para bisbillotice, que si sería, porque hai unha cousa importante, e é que
alguén que en algún momento estivo na política neste país, que pode ser eu, ¿no? E que pode ser ostracizada na política desde a súa propia organización, consigue algo que eu valoro moito e entendo, quero que o entendades ou quero transmitírvelo non como un capital burgués, mas como un capital sentimental, e o de conseguir que co correo electrónico ou ligando o telefone tantas persoas con mochilas ideolóxicas tan diferentes, tan enfrentadas, con pasados enfrentados, con ortografías enfrentadas, digan, si Teresa, vou. Cando alguén di iso, si despois di Teresa xa non vou porque vai fulanito e un imbécil e me pisou a pelota, eu como nai que son, teño que entender que no patio de recreo pasan cousas, non podería contar ese relato sociolóxico porque perdería todo ese capital, e eu penso que en este momento que consigamos alguna... Cando eu estudaba a historia de España, decía aquel momento de que avanzaba en cuña, ¿no? a reconquista. Esto de avanzar nesa posición é fundamental, porque non estamos conseguindo políticamente nada, nin en termos de independencia, nin en termos de socialismo, nin en termos de nada. Daquela conseguir chaves é máis importante que a bisbillotiz.